Moi boas e benvidos unha vez máis á Casa da Xuventude no Concello de Lugo. Eu son Diego Martínez e vos vamos a facer unha serie de vídeos dedicados á cociña do entroido. Como non pode faltar en ningún entroido, vamos a preparar unhas orellas de entroido, vale? Que precisamos para a súa elaboración? Pois 2 ovos, 120 gramos de azúcar glas, despois precisaremos un pouquiño máis para esparexerlle por riba medio kilo de fariña, a reladura de un limón, vale? Só a parte amarela, sin o branco, 200 ml de auga temperada, 100 gramos de manteiga xa fundida, vale? Podemos facer, fundímola no microondas, poñemos uns minutos, despois remexémola, e 50 ml de anís, de licor. Pois o que vamos a facer, vades a ver que é unha cousa moi sinxela, a complicación ven despois no momento de estiralas. Vale, vamos a coller un bol e vamos a mesturar todos os ingredientes, a gas, a fariña, vale? Vou coller aquí as cascas, entón vamos a comezar polos ovos. Vale, ovos, manteiga, auga, o anís, vale, reladura e o azúcar glas. Vale, entón, coa axuda dunha varilla vamos a homoxeizar ben a mezcla. Unha vez que a mezcla este ben homoxeizada, logo vamos engadindo a fariña pouco a pouco, según a vai acollendo ao principio. Axudarémonos da varilla, despois teremos que utilizar as mans, vale? Si dispomos de batidora eléctrica cunhas varillas tamén a podemos utilizar, ou unha amasadora. Agora que xa se empeza a quedar pegada a varilla é cando vamos a usar as mans. Moi ben, pois cando vemos que temos así unha masiña que vemos que está graxa, que é manexable, vais a pegar un pouquiño, o que facemos é tapala, vale? E vamos a agardar unha horiña. Unha horiña fora da neveira. Se o queremos, se temos que agardar máis tempo, podemos agardar na neveira en torno a 2-3 horas, vale? E despois formaremos e frixiremos. Moi ben, pois a nosa masa xa repousou. Entón vedes que agora é moito máis manexable que antes, que era moito máis pequeñenta. Vale? Entón, agora vamos a formar as orellas. As orellas, o mellor é irlas formando e frixindo, non? Entón, vou a poñer aquí xa a quecer un aceitiño vegetal, neste caso oliva, vale? E mentres tanto vamos formando, vamos frixindo. É unha cousa moi boa, por exemplo, para facer entre dous. Vale, para formalas vamos ir collendo e facendo unhas boliñas do tamaño de abelás, máis ou menos, vale? Así, tamén tendes que ver, eu aquí igual as teño que facer un pouquiño máis pequenas porque teño unha tixola moi pequeniña. Se vemos que a masa non é así un pouquiño complicada de traballar, o truco é este, vale? Un pouquiño de aceite e engraxámonos un pouquiño as mãos, vale? Tamén podemos, este mesado, por exemplo, non pega nada, pero hai mesados que ao mellor son un pouco máis rugosos, que nos poden pegar un pouco, podemos tamén engraxar un pouquiño a zona de traballo. Vale, vamos ir facendo, son unhas boliñas
do tamaño da velás, máis ou menos, e os vamos deixando aí. Xa vedes que cada boliña destas nos vai a dar unha orella. Eu vou nas a facer pequenas polo que vos comentei antes da tixola. Isto é a metade da masa que fixen antes, o sea que vede que cantidade de orellas nos van a salir dunha pouquiña masa. Vai, agora, igual, un pouquiño de grasa ao rodillo. Vale, e un pouquiño vou a botar aquí no mesado xa para estar seguro de que non vou a ter problemas. Moi ben, e agora unha por unha, co rodillo e moi finiñas, vale? Nos teñen que quedar prácticamente como papel de fumar. Podemos lle dar a tradicional forma triangular ou, que está agora moi de moda, facerlas rectangulares. Vale, para estirar sempre co rodillo do medio hacia diante e do medio hacia atrás. Sin chegar ao final, por si chegamos ao final, premeríamos aquí, non o vades a ver ben, e faríamos isto. E entonces se nos pegaría a masa á mesa de traballo. Sempre que traballemos con rodillo, de adiante, do medio, vaya, hacia adiante, do medio hacia atrás, do medio hacia adiante, do medio hacia atrás. E sin chegar ao final. Vamos botando. E aquí poden pasar dúas cousas, que as deixemos tal cual, ou que lle demos a forma tradicional de orella, que para eso collemos un tenedor e nomais a botamos, enrollamos un pouquiño así. Vale, xa vemos que arruga por unha esquina. Vale, vámonos frixindo, damos a volta para que se fagan polos dous lados e xa vamos vendo que van collendo color. Neste aceite que é oliva van a quedar un pouco máis pálidas que se utilizáramos xirasol. Pois que o aceite de oliva non dá tanto color ao frixir como dá sempre o de xirasol. Moi ben, así que van tendo xa ese color tradicional da orella, que se non conocedes e o tendes, vámonos retirando e sacamos a papel absorbente, vale? De nada, imos frixindo e amasando. E eso, estas cousas normalmente nas casas suelen ser tarefa de un solo, pero este ano, que non se pode andar por aí de troula, pois podemos botar unha mão e facelas entre varios, que entre varios tamén é moi divertido cociñar. Ben, pois ahora quedaríanos o último xa, porque inda que estas orellas teñan color de orella, está nos faltando unha cosa moi importante, verdade? Entón, vamos a dispor aquí no platiño e un pouquiño de azucre glas. E outras por riba. Ben, pois aquí temos as típicas e tradicionais orellas de entroido e que agardo que disfrutedes e que, malia que sexa un entroido así estrano, pasedes moi bo entroido. Moitas gracias e bo proveito.